Pois entón, para rematar a xornada de hoxe, primeiro vos serán, que era como se dicía antes, a estas horas. Moitas grazas por estardes aquí, as persoas que participan no simposio, as persoas que veñen representando o Centro Superior de Investigacións Científicas, Amparo, Rubio, persoas que do Instituto da Lingua Galega, Xosé Luis Regueira, as persoas que tamén veñen representando o Consello que foi, como é o caso de Ramón Villares. Eu o que vou intentar facer unha presentación moi, creo que breve, non sei, xulgaremos ao final, pero en principio intencionalmente breve, no que vou deixar falar bastante a Sarmiento. Os relatores que falaron hoxe ao longo do día foron bastante, evitaron bastante citar moito Sarmiento, cal agradécese, porque, en fin, senón acabase convertendo nun rosario de citas. Pero, en cambio, eu vou deixar bastante falar a Sarmiento. Sobre todo, vou deixar falar a obra de 660 plegos. O que vos vou presentar é unha especie de resumo adaptado da introdución xeral que está no volume, deixando aparte unha serie de aspectos que teñen que ver coa ubicación da obra, a ubicación cronolóxica, a ubicación na traxectoria biográfica e intelectual de Sarmiento, entrando un poquinho máis nos contidos, na estrutura, se é que se pode chamar así, no método de traballo, no que isto revela sobre o pensamento sarmentino. Como vedes, polos 4 volumes que xa temos aquí na mesa, falta o quinto que está no prelo, non chegamos por poucos días a telo impreso, pero vai sair impreso moi pronto. Como vedes, estamos ante un escrito de dimensións considerables, colosais. Son alrededor de 1,5 millón de palabras, 6,5 millóns de caracteres no documento digital. Un escrito que o autor deixou sin titular e que leva o enigmático e desconcertante título de Obra de 660 pliegos, que título que non se debe a Sarmiento. E a primeira pregunta que nos asalta ante un escrito que se titula Obra de 660 pliegos deste tamaño é de que trata esta obra de 660 pliegos. Entón, vou vos dar unha visión panorámica, sintética, parcial dos contidos. Nunha primeira chega, para non perdernos nos intrincados pasadizos da configuración laberíntica da obra, vou deixar un pouco de banda as numerosas, extensísimas digresións, e logo vou referirme un pouquiño máis ás digresións, sobre todo as máis importantes. No índice cronolóxico da colección Medina Sidonia, a obra aparece registrada deste xeito, sobre foros de los benedictinos en Galicia e Historia Natural de España. De feito, como xa se comentou hoxe, o asunto dos foros dos Bieitos aparece ao inicio da obra como motivo desencadeante da súa redacción. Na entrada que o propio autor lle dedica no seu catálogo, que fixo el mesmo, dos seus escritos, asegura que en 1762, por decembro, ata agosto de 1766, casi 4 anos, ocupou todo o seu tempo en tratar o asunto dos foros benedictinos e sinalando a súa orixe e antigüidade. En realidade, o asunto dos foros representa unha parte, diríamos, mínima dos 660 pliegos, porque son menos da cuarta parte do primeiro tomo, é dicir, menos da 20ª parte do conxunto da obra. Por outra parte, como xa sinalou agora o profesor Saavedra, xa en 1763, que a pragmática de Carlos III, que de alguma maneira viña xa a xulgar o tema de foros, deixaba de ter sentido, o que Sarmiento se quise facendo disquisicións sobre foros. Por tanto, ese é un inicio que desencadea a obra e logo ven o grosso desta obra. A parte máis estruturada dos pliegos abrangue boa parte dos tomos 1 e 2
En ela ofrece un tratamento relativamente sistemático dos reinos vegetal, animal e mineral. O tomo 3 iníciase coa continuación do reino mineral, tratando de metais e minas, pero xa comeza, bueno, deriva a puntos diversos de comercio e poboación e deriva máis aínda a asuntos diversos ou aspectos diversos de botánica, farmacopea e medicina. De todos os xeitos, aínda que comezamos a ver unha certa deriva no tomo 3, en toda esta sección máis ou menos estruturada, o autor segue un plan máis ou menos definido. Os asuntos de historia natural que se tocan non están escollidos indiscriminadamente, nin están tratados ad libitum, senón desde unha perspectiva e cunha finalidade utilitaria, isto é, coa mira posta na mellora da economía e da sociedade e da poboación de Galicia e de España. Ademais, no seu percorrido polos tres reinos da natureza, Sarmiento aplica con certa coherencia un método bastante establecido. Comeza coas denominacións de cada especie da que trata, en castelán, galego e latín, e se ven ao caso en francés ou noutras linguas, que dan paso ás conxeturas etimolóxicas, coas que a súa vez comeza o repaso da bibliografía, desde a antigüidade, que xa se acostuma a aparecer evocada cando se trata da etimoloxía, da orixe etimolóxica, explorando étimos latinos e gregos, ata o seu tempo. E logo seguen consideracións prácticas sobre a súa explotación e posibles melloras. Aí vedes xa, neste método de traballo, vedes como a etimoloxía é un elemento central do enfoque, do método sarmentino, e isto axuda a entender tamén o aspecto digresivo do seu pensamento, do que falarei máis adiante. En certo modo, o proceder deste xeito practica unha versión adaptada e actualizada do persoal método de estudos en que baseou a súa formación, inicialmente humanística e tamén despois naturalística, que describe no tomo 3, Sarmiento. Cuando yo era mozo, no dejaba pasar voz alguna, latina o castellana, que no procurase averiguar sus significados. No tomaba autor alguno en las manos cuya vida no buscase y leyese. No tropezaba con lugar alguno geográfico, antiguo o moderno, cuyo sitio no procurase averiguar por los libros de geografía. Con el tiempo, no quise pasar por alto voz alguna de las que, a mi parecer, significaban algún mixto de la historia natural, sin consultar los autores clásicos que han escrito de ella para instruirme de sus nombres, de su naturaleza y de sus propiedades y virtudes. Aí tendes condensado o método de traballo del. Atención ao vocabulario, biografía dos autores, xeografía, consulta dos autores clásicos e provisión das súas informacións. Este mesmo método, por outra parte, lle ofrece unha permanente tentación do que ele chama divertirse. Divertirse no sentido etimolóxico de desviarse, pero divertirse tamén no sentido real de pasalo ben, de entreterse, vamos. Pois, como él mesmo explica, si alguna vez me divierto, o es para aclarar un punto de geografía antigua, o para explicar una voz por medio de la analogía y de la etimología, o para apurar la propiedad de algún mixto. Do saber clásico chega ao coñecemento contemporáneo, ou viceversa, do contemporáneo ao clásico, a través das voces da lingua, mediante o descubrimento das súas analoxías, é dicir, a derivación a través das mutacións formais das palabras e da etimoloxía, a transformación dos seus significados. De aí, insisto, a importancia central na súa obra do estudo da lingua, sobre todo o galego, como é sabido, combinando un enfoque semasiolóxico e non basiolóxico, é dicir, a través de nocións relacionadas co enfoque etimolóxico. Na etimoloxía, el topa unha guía para ordenar o seu procedimento. A etimoloxía tamén lle vai servir, os estudos etimolóxicos tamén lle van servir para, de alguma maneira, legitimar a súa tendencia á digresión. Por qué? Porque el, nos estudos etimolóxicos, cando el persegue a evolución semántica dunha palabra, el decátase de que os significados das palabras van cambiando ao longo do tempo a través de asociacións absolutamente inesperadas. En moitas ocasións inesperadas. É dicir, cando observamos a evolución de significado de palabra, vemos como
pequenos matices dunha palabra se converten no principal, unha asociación material con unha asociación inmaterial acaba trasladándose a ela, etc. Esta idea que, de alguma maneira, tamén expuxo Gonzalo cando citou, Gonzalo Navaza, cando citou o texto de Sarmiento sobre o soño. Como el considera, bueno, vamos falar agora, como el considera que a asociación libre de ideas é un procedimento heurístico moi relevante. Tamén sinalou Joaquín Álvaro Barrientos, que nos acompaña hoxe, que Sarmiento atribúe as súas digresións, sexan lingüísticas ou de outro carácter, unha función heurística, como un procedimento persoal pouco convencional e non formalizado para conectar, di el, asuntos e saberes aparentemente inconexos e velos desde perspectivas inéditas. E desta maneira expor de forma orixinal as cuestións, conseguir descubrimentos achados sorprendentes ou por a luz sobre problemas recónditos. Por a luz, ou ás veces non é por a luz, é simplemente descubrir o problema, descubrir que existe ese problema. Estas detenciones mías, que los lectores de escuelas llaman digresiones, son frecuentes en mis papeles y en las cuales siempre descubro algo que jamás he leído en libro alguno y, aunque por consecuencias inmediatas, siempre le adapto al principal asunto de mis papeles. Siempre me es indispensable tropezar con voz o cosa que no entiendo. Y esto me sucede muchas veces en lo que leo y en lo que oigo. Y no quiero pasar adelante sin satisfacerme, antes, a lo menos a mi modo, de la calidad de la cosa y de la genuina significación de la voz. Por tanto, aí tende esa importancia da digresión no seu discurso. Naturalmente, el abandónase con frecuencia a digresión, pero a veces se decata de que as digresións o levan moi lonxe dos asuntos en que está tratando. Por exemplo, no tomo 2 de me arrastró la pluma. Me arrastró la pluma. No tomo 2, por exemplo, depois dunha digresión que leva moi lonxe, fai unha recapitulación do que escribiu ata o momento e aproveita para explicar un pouquiño isto. 1000 leguas distante de toda esta algarabía estaba yo cuando tomé la pluma para formar este escrito que, según camina, pasará en 2 tomos en folio. Comencé por asunto doméstico, la voz pública de que se pensaba en promover la agricultura, la población y el comercio. Insensiblemente y sin querer me arrastró la pluma a poner por escrito algunas reflexiones más sobre estos asuntos. He mirado la agricultura como la base fundamental de la felicidad de un Estado, después la población, después el comercio, y siendo el comercio de mar el más útil y fructuoso, metí también la pluma en el punto de navegación. Aí vedes descrito como foi evolucionando o seu discurso. Aos mediados do tomo 3, sin embargo, esvaese toda a pretensión de coherencia do conxunto, que a esta altura xa se configurou como unha variada colección de observacións, de críticas, de reflexións e de propostas. Nesta mesma vea, no tomo 4, aborda unha serie miscelánea de temas da súa preferencia, algúns dos cales viñan acudindo á súa pluma obsesivamente desde décadas atrás, especialmente os relacionados coa educación, a historia literaria e lingüística peninsular e, sobre todo, a historia literaria e lingüística de Galicia e de Portugal. Continúa aplicando o método que acabamos de ver na cita anterior, pero agora non só co énfase na xeografía, senón tamén na cronoloxía, que ele chama xeografía e cronoloxía, chama os 2 ollos da historia. É unha historia que pretende sacar do foco do que agora se di evenemencial, do político, dos grandes personaxes, para poñelo na literatura, na cultura, e o que é ainda máis orixinal, nas persoas e nas cousas. O final do tomo 4, con motivo da fundación dunha Academia de Agricultura na Coruña, retoma en zig-zag asuntos de agricultura, comercio e poboación que antes tocara. Nunha longa explicación que ofrece nese punto, aínda tenta dar un sentido coherente ao disperso discurso previo. Redunda na explicación sobre os motivos de divertir la pluma na agricultura, a poboación e o comercio e xustifica a conexión que existe entre estes asuntos e a educación de mocidade. Pero xusto cando está a acabar o tomo, parece que se cansa e anuncia bruscamente un cambio de asunto. Non prosigo xa máis nesta materia de agricultura. Pareceme que escribín dabondo. Obviamente as citas en galego traducinas eu.
O comezo do tomo 5, o máis difuso de todos, reflexiona outra vez sobre a ilación do texto que se adquiriu dimensións inxentes apelando novamente a noción de conexión. Unha noción clave para entender o xeito de operar ramificado e combinatorio, cito tamén a Barrientos agora, hoxe diríamos interdisciplinar ou transversal do seu pensamento, e o de vir aparentemente errático dun discurso aparentemente tamén á deriva. En esto de conexiones hai mucho que decir, argumenta. Pues los de corta lectura tienen por inconexos los asuntos que leen un libro y que jamás los habían leído. Por su banda, él asegura, cuando escribo más tiendo a la conexión entre sí, que entre sí tienen las noticias en mi cabeza que a las que podrán tener o no en las cabezas de mis lectores. De maneira que suxire que para captar a sintaxe subxacente, a organización do seu discurso, é necesario palpar la cadena continuada de conexiones intermedias e sucesivas. Este modo de proceder, observa Álvarez Barrientos, responde a su capacidad asociativa y relacional y permite llevar allá los múltiples intereses en los que se entretenía para contemplar los asuntos desde diferentes puntos de vista, de manera que unos explicasen a los otros. Por outra banda, tamén se xustifica como un modo de previr o que él chama repetida monotonía dun escrito ou dun escritor. Unha monotonía que ele considera aborrecible, obviamente, seguramente o era, para unha mente veloz, inquieta, en permanente estado de ebulición, como era a súa. En efecto, no tomo quinto, como dixen, o máis disperso de todos, está ausente a agricultura, pero retorna a pedagogía, agora centrada no ensino das matemáticas, e máis a cuestións relativas a leis, comercio e poboación. Seguidamente, desenvolve unha crítica demoledora dos falsos cronicóns e dos fabriqueiros de xenealoxías, denuncia embustes históricos sobre Galicia e acaba a obra con apuntamentos sobre xeografía antiga do país, con especial atención a Pontevedra. Conforme avanza o tomo, o texto vaise esfiañando en disquisición sobre puntos variados, como as festas e os torneos, la barbarie de la fiesta trágica de toros, cito que el di, os exercicios militares, o exceso de coches en Madrid, que é unha das súas obsesións absolutamente recorrentes, ou a matrícula da Mariña a que se referiu hai un momento Uxío Labarta. O discurso acaba desembocando en antigüedades da súa saudosa Pontevedra, un discurso absolutamente caprichoso que fai para o seu propio deleite. E de súpeto acaba. Y con esto me parece que los materiales que amontoné en estos 20 pliegos de mi letra, de Pontevedra, enténdase, o en estos 240 números marginales con tales cuales incidentes que van esparcidos en toda esta obra, son bastantes para que un curioso de Pontevedra se divierta en averiguar algunas más antiguallas mediante nuevas inscripciones. Isto é un canto o contido así moi xeral da obra. En canto á forma, está fora de dúbida que Sarmiento era capaz de compoñer un escrito convencionalmente organizado, redactado con esmero e cunha presentación formal impecable. Para convencerse disto, é suficiente con ollar textos como, por exemplo, as Memorias para la Historia de la Poesía e Poetas Españoles, que se puido imprimir directamente, sin case ningún arranxo editorial, a partir do manuscrito, ou, nas mesmas situación, as reflexiones literarias para unha biblioteca real e outros moitos escritos que deixou perfectamente amañados e perfectamente publicables. O noso autor, sin ninguna dúbida, manexaba con soltura as técnicas de preparación de textos para a súa publicación, pois exercitouse longamente nelas como editor da obra de Feixóo. Con respecto á propia obra de 660 pliegos, por se xurdise a dúbida, el mesmo se encarga de aseveralo. Non vivo tan desprezado de min mesmo que non crea que se quixese poñer en limpo estes borróns, como saíron da cabeza inmediatamente a pluma, tamén os coordinaría, menos mal, con algún método de visión e maior claridade. Por tanto, non é un problema de ineficacia ou de descoñecemento de incapacidade de Sarmiento. Se aqueles borróns non foron acabados nin sometidos a revisión e corrección para arranxalos con método, con división e con claridade, non foi porque o autor non fose competente para facelo, senón, en primeiro lugar, logo citarei algunha razón máis,
porque non quixo investir o seu precioso tempo nestas tarefas aborrecidas. En carta ao duque de Medina Sidonia, queixase de que tivera que corrixir unha copia do seu catálogo de algúns libros curiosos nestes termos. Tardé mucho más tiempo en corregirla que había tardado en escribir mi original, y con tal fastidio que de mejor gana hubiese escrito de nuevo 24 pliegos del mismo catálogo añadido que corregir la copia de los 12 que presenté a vuestra excelencia. Seguro que os seus escasos pero devotos lectores, como o propio duque de Medina Sidonia, perdoaríanlle este desleixo, pero tal estado de cousas constitúe un auténtico desafío á hora de realizar unha edición desta obra como doutros escritos de Sarmiento que non preparou el mesmo, digamos, que non rematou. Pero nesta obra, con máis razón, entre outras causas pola súa extensión. Certamente, na primeira metade da obra de 660 pliegos, en determinados aspectos, como xa acabo de sinalar, se aprecia unha certa visión de conxunto, unha mínima estruturación e unha máis ou menos guía que orienta o discurso, pero na segunda metade as desviacións van a máis, ata que simplemente se abandona toda a pretensión de coherencia estrutural e deixa de percibirse a mera existencia dun curso principal, ou volvese imposible distinguir un curso principal do que el chamou a algarabía dos excursos. Así é todo, a xulgar polas afirmacións do autor, nin os episodios da primeira metade da obra, nin as incidencias, son palabras del, que pululan na segunda, son provocados por descoidos, senón que, aínda que en cada caso están desencadeados de xeito fortuito, forman parte dunha estrategia deliberada de escrita. E así, como nun momento dado, Sarmiento decidiu escribirse en plan e abandonarse á corrente tumultuaria, unha palabra que se repite unha e outra vez ao longo da obra, dos seus pensamentos, a corrente tumultuaria dos pensamentos. En moitas ocasións, as digresións dispáranse polas mencionadas conexións, asociacións de ideas na mente do autor, como abalóns, dice, sacudimientos de preocupacións e erros avellentados. Isto é, asociacións inesperadas con asuntos sobre os que xa tiña cavilado no pasado. Así, por exemplo, no final do tomo 2, despois de espallarse en longas digresións, primeiro sobre a potabilización da auga de mar, logo sobre o imán, e a que para min foi máis ardua de lectura, de transcripción e de corrección, o cálculo da longitude terrestre, Sarmiento justifícase nos seguintes termos. Al llegar con la pluma al pliego 205 de este escrito, siguiendo las reflexiones sobre los mixtos naturales de España para promover el comercio por mar y por tierra, me detuve en el succino o electro y en sus transporaciones. Y por las transporaciones de los líquidos me vino la idea de tentar hacer potable la agua del mar. Escribí sobre este útil asunto 10 pliegos, siguiendo a los antiguos e imitando el modo que la naturaleza tiene para dulcificar la agua marina. Viendo cuán útil sería este hallazgo para el comercio por mar y que no sería menos útil el hallazgo de las longitudes, quise tentar no tanto la solución cuanto la inteligencia de este problema. Creí que bastarían 2 o 3 pliegos, pero se me iban ofreciendo a la pluma tantas reflexiones, tantos incidentes curiosos y del caso, y tantos sacudimientos y preocupaciones y errores envejecidos, que, sin mendigar ni arañar noticias que abultasen, escribí atropelladamente 60 pliegos de mi letra, y son los que acabo de escribir. Ese escribir atropelladamente, o que él chama los chispazos de mis pensamientos, explica tamén as repeticións de determinados asuntos que retornan unha e outra vez á pluma. O estilo de pensamento e o método compositivo por conexións, por unha banda, conduce a irse constantemente polas ramas, pero tamén a describir trayectorias cíclicas, en bucle, dos que os asuntos tornan e retornan, enredados a través das súas diversas ligazóns con varios temas para seren contemplados en aspectos ou con prismas diferentes. Tampouco estas reiteracións parecen preocupar especialmente o autor. Segundo explica, unha vez máis, cando chegou a metade do tomo 3, e por tanto da obra, as reiteracións non significaban unha carencia de asuntos a tratar. Pois alguén tiña dúbida de que se lle acabaran os temas e por eso se repetía.
Deste xeito, a vez que reivindica novamente o valor formativo e o potencial heurístico da súa escritura digresiva, recae nun dos tópicos que aparece e reaparece unha e outra vez nos seus textos, as razóns da súa tallante negativa a imprimir os seus escritos. Farto de expoñelas aos amigos que lle insistían constantemente en que depuxese de tal radical actitude, escribiu, como todos sabedes, un papel especificamente sobre o asunto, el por que sí e por que non. Pero nos 660 pliegos retoma con firmeza habitual as súas argumentos ben coñecidos. El hambre, el interés y la vanagloria, y no pocas veces la vil adulación, que son los 4 elementos de los que más que hacen sudar las prensas, jamás entrarán a componer la complexión de mi pluma para imprimir. El por qué no me meto a ese oficio es asunto que tengo debajo de la muela para tratarle con mucha extensión. Aínda que enterra a explicación última debaixo da moa, debajo da muela, parece claro que detrás desta drástica decisión se achaba a súa experiencia como editor de Feixóo, encargado de tramitar as autorizacións das distintas censuras e, por tanto, ben consciente dos límites impostos á crítica e á liberdade de expresión, tanto polas institucións de censura como, ou quizáis máis, polas ríxidas convencións sociais vixentes no seu tempo. E tamén lle permitiu testemunhar os malintencionados ataques, as parvas reputacións e as estériles controversias dos impugnadores de Feixóo, contra os que el mesmo, como tamén sinalou esta mañá en Álvaro Barrientos, saíra a publicar a súa única obra impresa co nome del en vida, a demostración crítico-apologética del teatro crítico universal. E digo con nome porque no ano 35, ou polo menos iso que eu penso, publicou un grosso memorial sobre o tema de foros del 8% de la región benedictina como obra de encargo da súa orde, pero non puxo o nome, está anónimo. Sarmiento non tería humor, nin tería ganas de perder o tempo en discusións con detractores tan presuizosos canto indoctos que seguro que desdeñaba olímpicamente. Prefería escribir con total liberdade a someterse á aprobación dunha censura estreita, tanto a oficial e institucionalizada, que coñecía moi ben por dentro, como a censura máis informal da sociedade ben pensante, afeito como estaba a nadar contracorrente da opinión consensual e do saber recibido. Pero se o noso autor desexaba que os seus textos quedasen inéditos, para que e para quen escribiu os 660 pliegos? A resposta tópica que dá a esta pregunta, obviamente finxida, é que escribía para si mesmo, para a súa propia instrucción e deleite. Solo por decir algo e por ningún outro fin, o hablando con claridad ingenua, por emborronar el papel y no por otra razón, me entremetí a escribir de lo que jamás había sido objeto de mi pluma ni de mi experiencia. De boca para fora, declaraba que non esperaba que os seus papéis lle sobrevivisen, pois pararían, como di noutro lugar, en coheteros, confiteros, tabaqueros e cartoneros que hubieren de herdar mis papeles. Agora, esas protestas de que emborrona os pregos únicamente para sí, porque non teñen que nos lea, forma parte dunha estrategia discursiva que lle permite manifestar as súas opinións coa súa característica franqueza, áspera e a veces cáustica, sobre todo cando entra en aspectos críticos e, desde logo, contundente cando se trata de defender o que el pensa que son os intereses de Galicia e dos galegos. Pero é obvio que non só que Sarmiento tiña lectores, sino que as súas obras estaban escritas con un público no seu horizonte, por máis restringido de que este fose no momento da súa redacción. Os presumibles lectores emerxen de cando en vez no texto dos 660 pliegos, pero xa desde o principio, só por citarvos referencias a lectores no primeiro tomo, vemos que hai un lector anónimo que está na mente de Sarmiento. Saciarase el lector, vea el lector, coteje el lector, observe el lector, imagine el lector, no desgustará al lector, advierta al lector. Está claro que está pensando nun lector. Estas interpelacións a un lector impersoal que aparecen en todo o longo da obra
a vez que poñen en dúbida a ficción de que o seu texto é unha carta a un destinatario concreto, que como aparece ao principio, desmenten a súa afirmación de que escribe para sí propio. Ocasionalmente, os presupostos lectores do texto ou de partes del son citados de modo máis concreto. Ocorre, por exemplo, cos seus devotos amigos de Pontevedra, pero tiña tamén un círculo de lectores eruditos gustosos dos seus escritos, como queda de manifesto cando asevera, con pouco disimilado orgullo, que quen goza desde os seus escritos acepta de bo grado a súa intricada prosa, o que demostra que non é tan defectuosa. Mesmo cun punto de arrogancia e sen aparente ironía, atrévese a contradicir o máis evidente. Más peco de conciso que de largo e pesado. Apoiándose na opinión dos seus amigos lectores, permítese reivindicar o seu usus scribendi, e descalificando a quen o critica. Dicen que soy moi largo e pesado en mis escritos y que amontono digresiones. ¿Y quiénes lo dicen? Los que o no los han leído, y si sí, que se podrá dudar si poseían los requisitos para entenderlos. Si los entendiesen, ellos mismos verían lo que me quedó en el tintero, y que más peco de conciso que de largo y pesado. Podré testificar de algunos eruditos que vienen a favorecerme que pidiéndome algunos pliegos míos para leer, han leído de una sola sentada y sin escupir 5 pliegos de esta mi letra de Cartapacio. Esto se compone muy mal con ser yo prolijo, pesado y molesto con digresiones y episodios. Los que más me censuran son los que menos me entienden. De feito, o seu público predilecto, que realmente apreciaba, eran estes eruditos que formaban parte do selecto círculo dos seus interlocutores e amigos, cos que intercambiaba noticias, discutía ideas e comentaba os textos. Pero, como acabo de decir, Sarmiento pensa tamén en lectores anónimos, tamén en lectores futuros que un día se interesarán polos seus papéis. O xa citado Joaquín Álvarez Barrientos afirma que Sarmiento proxectaba as súas propostas para el futuro de unha forma utópica, por perfecta, que se pueda relacionar con la de los arbitristas. É de supoñer que esperaría que os seus lectores futuros desculpasen o seu singular estilo de escritura a cambio de gozar da súa desenfadada prosa, da súa ardente elocuencia e da fascinación que irradian os chispazos de seus pensamentos. En definitiva, que é a obra de 660 pliegos? O propio autor define reiteradamente como tumultuarios apuntamientos, extemporáneas memorias, confusos borrones, e apunta que non son sino un superficial bosquejo de la general instrucción que sin atarse a tiempo determinado se escribirá. A idea dun superficial bosquexo, dunha xeral instrucción, capta tanto a condición de mero esbozo, de ensaio, no primitivo significado que ten esta palabra, de ensaio, de intento, daquel conxunto de anotacións como a súa vasta ambición enciclopedia, o seu carácter de compendio de preocupacións e intereses. É un ensaio entendido, por tanto, máis como tentativa de formular, de descubrir problemas que de propoñerlles solucións, ou polo menos solucións definitivas. Tamén é unha enciclopedia no sentido etimolóxico, vou ser tamén etimólogo neste caso, en kiklos paideia, a instrucción en círculo. Pero neste caso, como xa acabo de decir antes, mellor que en círculo sería decir en bucle, pois a roda non se pecha e os asuntos volven unha e outra vez. É un intento que non chegou a culminar, é un bucle en espiral que non se clausura, e nisto podería consistir a súa paradoxal congruencia. Deste xeito, nos 660 pliegos queda plasmada, se cadra mellor que ningún outro de seus escritos, a súa figura intelectual como polígrafo e grafómano. Voume, para rematar, referir brevemente ao problema de editar esta obra. Sarmiento, como dixen, redactou obra de 660 pliegos coa firme intención de non imprimila e, por tanto, non se tomou a molestia de porlle un título que adotase dunha identidade recoñecible. Agora ben, aínda que o original se perdeu, o texto, por sorte, chegou a nós íntegro e a través dunha copia coidadosa realizada en condicións óptimas
porque estivo en mans dun escribán moi competente, Pedro Alonso de Salanova e Guilarte, que ademais traballou directamente sobre autógrafo. Hai que ter en conta, cando o duque de Medina Sidonia encarga a copia da colección, encarga ya ao secretario, que era fillo do secretario do seu pai, ademais que era un individuo extremadamente competente, que foi, ademais, matemático e astrónomo, non era un escribán calquera. Supoñemos que foi este copista o que lle atribuiu o título de obra de 660 pliegos, que trata de historia natural e de todo género de erudición. A partir de aí, a obra foi coñecido, como xa dixen, como obra de 660 pliegos, un título que se refire únicamente á súa oceánica extensión, pero deixa na escuridade o seu contido. Un contido que, en efecto, como indica a segunda parte do título, abrangue a historia natural e todo xénero de erudición, ou case todo xénero de erudición. Foi por isto que, cando empezamos a falar da edición desta obra, do título da obra, por idea de don Manuel Díaz, don Manuel dixo, pero como imos publicar un libro con título 660 pliegos? O sea, a xente preguntaba, pero de que vai isto? E, bueno, falando un pouco a partir deste cuestionamento de don Manuel, decidimos invertir a orde de título e subtítulo, de historia natural e todo género de erudición, obra de 660 pliegos. Como xa se dixo, por tanto non me vou estender moito, o proxecto de edición da obra comezou hai 20 anos, cando se dedicou o Día das Letras Galegas a Sarmiento, no 2002, pero realmente empezamos a traballar seriamente sobre a transcripción da obra en 2005-2006. Inicialmente, tiñamos pensado incluir no tomo 1 a serie de estudos introductorios e no tomo 5 unha serie de índices. Iso é o que explica, se non extraña situación, de que se publicasen primeiro os volumes 2, 3 e 4, porque un iba a levar uns estudos que non se tiñan e o 5 ia a levar uns índices que estaban en preparación. Os tomos 2, 3 e 4 apareceron en 2008-2009 e despois, por atrancos irremontables, tivemos que parar o traballo. Por sorte, estes atrancos puderon ser superados e agora estamos en condicións de ofrecer os 5 volumes. Agora temos 4, pero, como digo, en cuestión de días teremos tamén o 5º. É unha alegría conseguir que se faga neste ano en que se cumpren o 250 cabo dano de Sarmiento. Como podedes imaginar, unha obra desta envergadura require, é unha obra dun equipo, é dicir, o meu nome está aí porque eu fui encargado realmente de coordinar unha serie de traballos, pero este traballo, detrás desta obra hai moita xente. Vou citar algunhas, por eso estou agora co volume 1, unhas persoas e das institucións que é obrigado citar. En primeiro lugar, obviamente, o Consello da Cultura Galega e o Centro Superior de Investigacións Científicas, pero tamén o Instituto da Lingua Galega, que acolleu na súa sede o equipo de traballo. A duquesa de Medina Sidonia, agora falecida, Luisa Isabel Álvarez de Toledo, falecida en 2008, a encargada do arquivo da Fundación Casa de Medina Sidonia, Liliane Dalman, o que foi director e que hoxe nos acompaña, moitas grazas, Carlos, do Museo de Pontevedra, Carlos Valle Pérez, e entre as persoas que traballaron máis directamente, primeiro as técnicas do Consello de Cultura Galega, Beatriz Pérez Mosquera e Teresa Navarro Quinteiro, que nos acompañan hoxe aquí, que foron as encargadas de facer a reproducción digital do conxunto da colección dos 14 tomos que están en Medina Sidonia e dos 3 que están no Museo de Pontevedra. Estiveron, para que vos fagades idea do traballo, 2 meses en Medina Sidonia facendo a reproducción digital da colección. A Silvia Pérez Viso, que foi a persoa que máis traballou no aspecto da transcripción, da primeira transcripción dos textos, Raquel López, que tamén colaborou na transcripción, e logo o equipo editorial, que basicamente está composto por Serafín Alonso Pintos, por Xosé Antón López, que está aquí tamén, que se encargou sobre todo da parte latina, que non é unha parte menor,
da obra. É dicir, realmente Silvia Aviso, Serafín Alonso e Xosé Antón López foron absolutamente colaboracións imprescindibles para facer isto posible. Tamén teño que agradecer aos membros da Comisión Científica do Proxecto Sarmiento, en particular a Antón Santamarina, a Francisco Díaz Fierros Viqueira, que tivo que marchar aí un momentiño, a Pexerto Saavedra, que tamén nos acompaña, e ao que xa citei antes, Manuel Cecilio Díaz e Díaz. Obviamente, os que foron presidentes do Consello da Cultura Galega, o saudoso amigo Carlos Casares, que faleceu o mesmo ano das letras de Sarmiento, e que deu o primeiro impulso a este proxecto, a Alfonso Zulueta, tamén falecido, a Ramón Villares Paz, que tamén agradezo moito que viñera hoxe a esta presentación, e a Rosario Álvarez Blanco, que deu o impulso definitivo para que esta obra fose posible. Non sei se me esquezo alguén, pido disculpas por anticipado, pero basicamente isto era o que quería decir. Moitas grazas.